Hoxe, no Conta que te conta, a mestra Cris e a mestra Uxía, para todos vós. O país das pulgas. O país das pulgas é un vello colchón tirado no xardín. As pulgas viven alí onde hai moito tempo cada unha no seu burato. Hoxe é o aniversario da pulga gorda e convidou ás outras á súa festa. Para celebralo, a pulga gorda preparou uns pasteliños de polvo de colchón e colgou luces de cores e música. Todo o mundo sabe que ás pulgas lles gusta saltar e bailar. Por fin chaman á porta. «Yupi», di a pulga gorda, «deben ser os meus convidados», e corre a abrir. Pero cando abre a porta, no canto de deixalas pasar, queda a mirar con curiosidade. Pensou que o resto das pulgas ían ser brancas e gordas coma ela. Que decepción! A que tiña diante era pequena e preguntoulle fastidiada: «Por que estais máis fraca ca unha raspa de sardiña?» A pulga delgadiña non soubo que dicir, entón mirou para o lado e preguntou: «E ti por que eres amarela coma un prátano?» A pulga amarela mirou para a que tiña ao lado e díxolle: «Por que tes os ollos tan grandes? Pareces un moucho». Un moucho eu? Sen saber que dicir, a pulga de ollos grandes mirou para o lado e díxolle: «E ti, esas pernas que parecen paus de vasoira?» A pulga das pernas longas preguntoulle á outra convidada: «E ti de onde sacaches tanta cor? Pareces un loro». A pulga de cores preguntoulle á pulga gorda: «Ti por que estás máis gorda que un hipopótamo?» «Vaia pregunta máis tonta», díxolle a pulga gorda, esquecendo que foi ela quen preguntou primeiro. «Non sei, nacín así, gordiña». Entón, a pulga fraquiña dixo: «Pois eu tampouco o sei, nacín así, fraquiña». E eu sempre fun así, amareliña, da cabeza aos pés, dixo a pulga amarela. Eu teño os ollos da miña nai, dixo a pulga de ollos grandes. Eu cando nacín tiña as pernas longas, dixo outra pulga. Eu tamén cando nacín tiña todas estas cores. A pulga gorda, mirando para todas, dixo: «Pois veña, todas para dentro! Que se lle vai facer?» «Vamos todas a bailar», berraron todas as pulgas. É que no país das pulgas, como noutros países, non se escolle onde se nace nin como se nace, cada un é diferente do outro. As pulgas son as únicas que non o saben.